¿Dónde está Cotiñeira? Hola. Hola, Oas. Oas. Aquí, coas más na masa. Sí, aquí facendo hamburguesa. Hamburguesa galega. La hamburguesa galega. E ti esa culpable de ese invento tan curioso. Podes decir que sí. Vimos que en unha hamburguesa podría funcionar os ingredientes galegos. De feito, véndese moi, moi ben. Hai moita demanda? Sí, desta hamburguesa, sí. Ao principio choca, lles os grelos nunha hamburguesa, sona pouco así, pero... Moi ben, máis estando en Galicia, tendo todos estes produtos. Produto galego, todo o que temos aquí. Tenemos lacón, lacón, queso San Simón da Costa e grelos. A mí o que máis me chama a atención é que tiñas grelos nesta época do ano, porque eu estou na busca de grelos, non atopo. Ai, pero iso é un secreto que temos. Pois comparte comigo. Vente que te ensino. Pois este é o secreto dos famosos grelos. Grelos en lata? Sí. Claro. Así os temos todo o ano. E non nos temos que preocupar de que escaseen os grelos. Ai, che vai, bo proveito. Uau, que boa pinta, eh? A ver... Oh, grelos, lacón, queixo... Riquísimo, isto está riquísimo. O grelo galego en lata. Isto sí que é innovación.